Fora xa continúa a ser o berro de guerra da Asociación pola Defensa da Ría contra ENCE. O domingo 4 de xullo a PDR retoma as movilizacións e convoca a súa tradicional marcha contra Pasteira. Creo que sobran os motivos para facer esta marcha. O lema que les imos este ano é Fora da Ría xa, e con eso que queremos facer ver é que con independencia do que poda decir a Audiencia Nacional, creemos que a lei impide que unha instalación como a de ENCE poda permanecer por máis tempo en Lorizán. Non? A cita leva anos celebrándose co único parón do ano pasado por mor da pandemia. Como sempre, os participantes sairán a vez dende as Alamedas de Marín e Pontevedra ás 12 do mediodía para atoparse ás portas de ENCE. Empezamos a nosa campaña colgando unhas pancartas que con un diseño que tamén o leva o noso cartel de Kiko da Silva, non? Que di fora xa, creo que é moi expresivo, pero que ademais levan, estas pancartas levan outros lemas que din pola saúde, polo deporte na ría, polo traballo, pola economía, etc., etc., etc. Entón, hai moitos motivos, non? A marcha celebrarase coa vista posta na Audiencia Nacional. O 22 de xuño reunirase a sala que ten que decidir sobre a validez ou non da prórroga concedida polo goberno de Mariano Rajoy á factoría ata o 2073. O tempo máximo de permanencia en dominio público dunha instalación ou actividade é de 75 anos, incluídas prórrogas. E, evidentemente, esta decisión de legal, non, da lei de patrimonio, aplícase só a aquelas instalacións que teñan dereito a estar en dominio público. É dicir, que ENCE non tería nin siquiera dereito a ninguna prórroga. Antes da celebración da marcha, a asociación repartirá folletos polas rúas de Pontevedra coas reivindicacións da campaña deste ano.